Ben, bueno, eu son Ángeles Piñeiro, son profesora no Departamento de Xeografía aquí na Universidade de Santiago e me pediron que vos dera algunha introducción ou unha introducción a QGIS e que é unha ferramenta, un sistema de información xeográfico de software libre e aberto, e tamén a, digamos, o uso das fontes en internet. E, sobre todo, que tivera unha perspectiva didáctica, o sea, fornecervos de recursos que vos puderades utilizar na aula. Entón, que no meu primeiro día que non tiña o pago. Tendro todo, xa. Entón, este é o criterio que seguín para seleccionar os contidos deste curso. Ted en conta que isto, pois, aproximadamente pode ser o contido de unha materia anual, non? Entón, eu teño que simplificalo en 2 horas. Entonces, o que vou a facer é, utilicei un criterio de selección primando, digamos, o uso didáctico destes recursos, vale? Entón, me podedes parar en calquer momento, podedes preguntar, e, sobre todo, o que vos pido é que non apuntedes, non vos molestedes en coller apuntes, porque esta presentación, con todos os enlaces de onde está cada cousa, está xa no voso campus. Entonces, o único que quero é que... O que quero é que entendades un pouco a dinámica da presentación, porque vamos a ver onde están os recursos e como acceder a eles. E logo o tipo de recursos que hai, para que distingades ben. É unha distinción, vamos a simplificala o suficiente para que sexades quen de explicarlle ao voso alumnado. Este é o obxectivo final, que esta clase vos sirva para xestionar outras clases a partir dela. Entón, vamos a falar de infraestructura de datos espaciales, que ten un nome moi rimbombante, pero que, bueno, pues non debe xa de ser unha rede de información xeográfica, e vamos a falar de visores cartográficos, de centros de descargas e de centros de proveedores de servicios. E vamos a distinguir entre estes 3 elementos. E logo vamos a ir a xeoportais, centros de descarga, visualizadores, e, por último, vos ensinarei, que tamén tedes subido, ou que vaides a ter subido, recursos didácticos con unidades didácticas específicas xa desenvolvidas para usar en bacharelato e en FP. Digamos, hai 7 ou 8 unidades onde punto por punto e paso por paso se di que hai que facer e onde hai que facelo, e que se pretende con elo e que o que se pode avaliar, e como está relacionado cos contidos establecidos nos decretos, bueno, pois, que eu non coñezo ou que eu descoñezo completamente, pero que o IGN se preocupa de saber cales son. Entonces, isto é todo o que vamos a ver hoxe. E todo o que vamos a ver hoxe en 2 horas se simplifica en isto. Entonces, este é o organigrama do Ministerio de Fomento relacionado cos datos xeográficos, que, para que? Pois porque aínda que a información está organizada de xeito xerárquico en internet na ide española, na infraestructura de datos espaciais, a veces o centro que nos dá o servicio ou que nos dá os datos se chama de diferente maneira. Se chama Instituto Xeográfico Nacional ou se chama Centro Nacional... Perdón, que non me daba conta que isto era tátil. Centro Nacional de Información Xeográfica. Bueno, pois simplemente isto é para que sempre saibades que non importa onde vaiades a buscar a información, toda a información está en rede. Podedes acceder desde onde queirades. Eu podo acceder á información que me fornece a infraestructura de datos espaciais do Concello de Santiago, podo entrar en Mapas Santiago ou no de Vigo, Mapas Vigo, e acceder e descargar información, pero esa información podo acceder desde aí porque me cómoda. Pero esa información sempre está na infraestructura de datos espaciais de España. Entón, podería ir á infraestructura de datos espaciais de España, buscar infraestructuras locales, buscar en Galicia, e xa me aparece pois, a da Diputación da Coruña, a do Concello de Vigo, a do Concello de Santiago, a do Concello de Coruña, por poñer exemplos, non? E se vos montades unha no instituto, pois aparecerá a vosa tamén, porque é obligatorio que aparezca aí. Entón, como toda a información está xerarquizada, podedes acceder sempre ou de diferente maneira a unha información, pero sempre estades na rede.
Vale, e non é mellor acceder desde un lado ou desde outro, é como nos coincida en ese momento, ou como teñamos costumbre de facer. Vale? Entón, o Centro Nacional de Información Xeográfica é un organismo autónomo do IGN, do Instituto Xeográfico Nacional, e eles manteñen a infraestructura de datos espaciais de España. Vale, a partir de agora, a infraestructura de datos espaciais vamos a chamar IDE, porque é un coñazo decir todo isto de maneira un pouco rápida. Entón, que é unha infraestructura de datos espaciais? Pois é unha rede de datos estandarizados e homoxéneos a diferentes escalas. Veremos un pouco que son estandarizados e homoxéneos e tamén tedes que ter en conta que unha IDE está mantida por unha administración. Non hai empresas que manteñan unha IDE, porque é información que moitas veces é sensible e que ten que estar protexida, digamos, por unha administración. E unha IDE, pois, son os datos, son os metadatos desos datos, son os servicios, as normas, os acordos políticos, que agora veremos sentan as bases de como desenvolver unha IDE, e a tecnoloxía, e son os actores, tanto as persoas que pican os datos, como os políticos que deciden como desenvolver un regulamento para que en galego tamén teñamos datos, vale? E estes datos sean interoperables cos que se producen na China, por exemplo, non? Entonces, unha IDE é unha rede de datos estandarizados. E por que apareceu? Porque a finais do século XX empezaron a aumentar a produción e a demanda de información xeográfica. Co desenvolvemento das tecnoloxías de información, a produción de datos xeográficos é constante. Nós estamos producindo datos xeográficos só con respirar. Temos os móviles encendidos, cada 5 segundos estamos mandando un ping a unha antena, ou estamos mandando a un satélite, estamos pedíndolle a un satélite ou estamos mandando a noso xeoposicionamento. Entón, isto xenera unha cantidade de datos moi grande, e é preciso que esos datos podan ser operados, podan ser leídos por todas as máquinas que hai no mundo para que sexan útiles. Entón, isto foi o que fixo, o que produciu a necesidade de infraestructura de datos espaciais. Tamén as dificultades para coñecer as calidades dos datos, porque moitas veces os datos se producían sin metadatos. Un tiña unha capa que lle ofrecía todas as papeleras do Concello de Santiago ou da cidade de Santiago, pero non sabía quen levantou esa capa, en que momento, se topaba un erro a quen reportar ese erro, e tampouco sabía cada canto se iba a actualizar esa capa. Entón, estas IDEs o que fan é que velan pola calidade dos datos e para cada dato ofrecen un metadato que din que servizo, que teléfono e que nome un pode recurrir se topa un erro, vale? Para poder, digamos, mellorar a calidade. E logo tamén naceron porque había moitos datos incompatibles entre diferentes formatos. Había moitos formatos de intercambio de documentos electrónicos desenvolvidos por empresas privadas, e moitas veces as empresas máis puxantes eran as que priorizaban os seus estándares de intercambio de información. Pero había países que estaban utilizando outros estándares e outros formatos que non eran de pago, e entón quedaban un pouco atrás en este camiño de desenvolvemento de datos. Entón, xurdiron para isto. E entón, como naceu a infraestructura de datos espaciais española? Pois por unha directiva, a directiva INSPIRE. Alguén lle sona? Bueno, é unha directiva que se aprobou no ano 2007 en Europa, que foi a que creou a IDE europea. A IDE europea non é que eles teñan, digamos, que produzcan datos, sino que se alimenta das IDEs dos países membros da Unión Europea. O único que fai é establecer unha serie de códigos que deben seguir todos os países. Entón, como unha directiva europea, ten que transpoñerse ao acervo español, digamos, o normativo español. Entón, se fixo a través da LISIGE, que é unha lei do ano 2010. Digamos que a directiva INSPIRE se aplica en España con esta lei, que a lei LISIGE. E o Consello Superior Xeográfico é o que vela por desenvolver toda a información que ten disponible a IDE española. Isto, por que é importante?
porque na AIDE española está toda a información xeográfica española e se pode acceder tamén a información europea. Entón, desde a web da AIDE española podedes acceder a todo tipo de información. Podedes ir por outras vías, pero esta é a vía principal. Bueno, como se foi desenvolvendo e, sobre todo, a aplicación en España, porque para poder interoperar os datos nas diferentes lenguas cooficiais do Estado español, e logo vos deixo un par de vídeos que un dura 3 minutos e outro dura 4 minutos, que tamén son interesantes para o alumnado, porque hai unha ONG que OGC, que se dedica a crear reglamentos, como fai ISOs para os datos. Bueno, sabedes, é unha ONG que vela por que os datos sean estandarizados e interoperables. Bueno, pois hai un pequeniño vídeo en inglés, pero que se poden poñer os subtítulos, e é moi clariño. Entón, eu creo que o alumnado podería, bueno, sería factible para eles. E esta é a web, que tamén tedes aquí o enlace da infraestructura de datos espaciais europea. Desde aquí podedes acceder a todas as de todos os Estados membros. Se necesitades datos de Grecia, de Rumanía, de calquer país, podedes acceder desde aquí. Aquí está outra captura de pantalla do seu portal. Tedes todos os enlaces metidos no PowerPoint. E esta é a presentación da AIDE española, que son 5 minutos, e tamén é a caída para o alumnado. É un pouco institucional, quero decir que plantea a AIDE como se fora así un pouco espacial, ¿no? Pero incluso é divertida. Os meus alumnos de primeiro de grado lles fai moita gracia, lles gusta, non? Les parece que estamos en el medio de unha nave espacial. Entón, bueno, explica moi ben o que é unha AIDE e para que sirve, e por que hubo que desenvolvela. Entón, eu creo que para o alumnado tamén está moi ben. Entón, agora, todos tedes conexión a internet, verdad? Vale, moi ben. Agora, entón, quero que todos vayamos a AIDE española. E solo con poñer AIDE o sea, AIDE unha I, unha D e unha E e outra E, xa vos aparece esta páxina. Ao mellor non é exactamente igual, porque a parte de arriba é un banner que vai... Chegachedes aquí? E funciona? Sí, sí. Vale. Moi ben. Entonces, vamos a... Esta web, o que ten é unha web moi sinxeliña. Está pensada para que ninguén se perda nela. Porque vedes que arriba ten un banner de noticias que fala de congresos e cousas así. Sí. Non sei moi ben. Ti instalaches o QGIS? Sí. E que tal? Mal. Mal. Tuve que tener unha instalación, este é un Mac. Por eso digo que acabo de velo agora e nunca usei un Mac, non sei como vai o QGIS en Mac. Non o instalou, pero teño aí unha Windows aparte dentro do Mac. É o que facemos co ArcGIS Pro. Facemos unha partición para... Teña esa partición e instalélo no outro lugar. Tamén tes un Mac? Pero tedes unha partición? Non. Pero de entrada daba problema. Vale, bueno, vamos a cruzar. Instalarlo, por eso instalei nunha partición. Vamos a cruzar os dedos, vale? Bueno, pois esta web, que é a que nos vai a dar acceso ás fontes de información xeográficas en internet, é moi sinxeliña, porque ten un banner de noticias e logo ten 6 accesos directos. Entón, dependendo do que queiramos descargar ou a donde queramos acceder, vamos a un destos accesos directos. E 2, tampouco son moi importantes para o voso alumnado, porque un é a plataforma AIDE, unha intranet na que as comunidades e os xestores da AIDE pois, se validan para facer modificacións,
que esta de aquí, plataforma IDE, e outra que nos fala, podemos entrar en proxectos IDE. Eu podo acceder a internet? Sí, se abres un navegador, sí. Podo ter as dúas cousas ao mesmo tempo? Quero dicir, podo ir cambiando entre... Ah, perfecto. Logo despois vou maximizando e minimizando como... Perfecto. Vale. Pois, se ides a proxectos IDE, o que nos di nos permite ver as IDEs que hai en España e podemos categorizadas por estatales, autonómicas e locales. Vale? Se IDEs autonómica, o mapa se convirte nun mapa autonómico e, por exemplo, podedes elexir Galicia. Vale. E vedes que se conecta a autonómica e a galega, que a IDE de Galicia é a que mantén a Xunta, que se chama mapas xunta.gal. Vale. Que tamén accedes aquí solo poñendo con IDEG, Infraestructura de Datos Espaciais de Galicia, tamén accede a esta páxina, como veremos máis tarde. Entón, con carácter local, ides por provincias, vou a Coruña. Sodes todos da provincia da Coruña? No. De onde sodes? De Sur, de Pontevedra. E os demais? Vigo. Vigo eres. Hai alguén de Vigo máis que el? No. E de aquí de Santiago hai alguén? Vale. Pois entón veremos algún exemplo de Santiago e algún exemplo de Vigo, vale? Entón, vedes que na IDE de Vigo, da Coruña, temos o portal da Diputación e o portal de Santiago de Compostela. Poderíamos acceder á IDE a través destos enlaces directamente. Para non perder a referencia, sempre volvo á IDE, vale? A onde estou agora. En algunhas ocasións, esta páxina, non sei por que agora non, ofrece algunhas IDEs de carácter internacional. Porque, por exemplo, hai algunha IDE vinculada a algún proxecto de investigación europea que trata de mellorar a cartografía entre Galicia e o norte de Portugal. Entón, o que fan é que esa IDE te permite descargar información, se alguén é do Baixo Miño, ou así, información xa unificada entre os dous países, capas de información, ou visores de información, ou servidores de información xa unificados. Hai nada, hai uns meses estaba disponible. Deu de rematar o proxecto de investigación porque agora non está, pero, bueno, supoño que estas cousas se van incorporando pouco a pouco, se van, digamos, estandarizando e se van volvendo a colocar aquí. Digo por se alguén traballa fronteiras ou está nunha zona onde traballar con datos de Portugal e de Galicia é interesante, non? Vale, entón, volvo á páxina principal do IDE. Tedes algunha pregunta hasta aquí? Non? Moi ben. Pois entón, vamos alá. Vamos a ver, entonces, digamos, os 4 accesos directos que son máis relevantes, que o primeiro
e os tres últimos. Entonces, no primeiro, o catálogo de datos e servicios. Se ides o catálogo de datos e servicios, aparecevos unha pantalla tal que así. Vale. Pois aquí non está directamente a información, senón este é o catálogo de metadatos, non? Alguén se anima a explicar un pouco que é un metadato? Un dato asociado a outro dato, vale? Entón, vedes que están categorizados por temas Inspire a Directiva Europea que establece unha serie de categorías para que a geología se chame así, en todos os países tiñan unha entrada que se chame geología, vale? Digamos que é un estándar europeo. Entonces, hai todos estes conxuntos de datos ou de servicios categorizados por este tema Inspire. E se eu vou, por exemplo, a cubierta terrestre, por ir a primeira, podedes ir a calquera. E, por exemplo, cartografía temática del Parque Natural Ollambre. Vedes que hai aquí un botonciño que pon descargar metadato. Bueno, agora parece que sí, porque, bueno, ten formato XLM, entonces poderíamos velo, por exemplo, en un sistema de información xeográfica con outro aspecto, non? Pero o que nos di é que está producido este dato polo Goberno de Cantabria, pola Consellería de Gandería, Pesca e Desenvolvemento Rural, cal é o teléfono de contacto, cal é a dirección, e probablemente nos diga a que escala, cal é o sistema de referencia espacial, que estamos utilizando, vale? O TRS-89 UTM Zona 30 Norte, e é probable que nos diga en que ano se produciu este dato. 2003. En 2003, vale. Aquí hai unha data que pon 2003, deduzco. No 2014-702. Vale, non o vexo, pero vos si de lo vendo, non? E logo tamén vedes que a zonificación corresponde a este decreto, vale? El explica, hai un metadato que está asociado a ese dato, para que vos saibades antes de descargar a información si isto que estades buscando. Si é unha información obsoleta, pois xa non. Moitas das veces xa a propia AIDE lle pon un carteliño rojo que pon obsoleto. Isto quere dicir que hai unha nova publicación, pero podemos querer facer un análisis, por exemplo, de evolución de usos do solo, non? Ver que cambiou en un determinado territorio. Pero se hai un dato máis recente, habitualmente pon o marchamo de obsoleto. Vale. Entón, é importante que saibamos que aquí está o metadato. E moitas veces este enlace aos metadatos o mellor é máis importante para nós que para o alumnado, porque primeiro temos que ver nós que hai, non? E que exactamente en que consiste esta capa que lle queremos dar aos rapaces, ou esta información que queremos traballar na clase. O mellor os que máis consultamos os metadatos somos nós. Eles teñen que saber que existen os metadatos, pero o mellor non temos que metelos en esta profundidade de traballo. Entón, vamos alá. Vamos a ver a diferencia entre visualizadores, directorio de servicios e centros de descarga, vale? Que son os tres principais diferencias que hai na información que nos provee a AIDE. E agora, para isto, volvo ao PowerPoint, porque o que fago no PowerPoint é que, como teño capturas de pantalla, quero enseñarvos o que vos queda no PowerPoint e logo vamos vendo todos. No, presentación. Presentación, F5 igual. F5. Onde está? Onde lle dou para dar a presentación? Ah, vale. F5, sí. No, disculpa, Benito, que te teño agobiado.
Bueno, que pasa que empeza a che non... Vale. Vale, bueno, vedes que vos teño con captura de pantalla para que non teñades que recordar, sino, porque isto é imposible de recordar, isto solo un o necesita cando vai a facer o exercicio, senón isto se olvida a todo o mundo. Entón, por iso intentei sinalarvos con recadros claros onde tedes que mirar o asunto, non? Bueno, os proxectos IDE, nada, vos teño tamén aquí capturas de pantalla, agora vamos ao visualizador. Entón, o visualizador IDE, primeiro vou a enseñar e logo vamos a traballar con el, non? O que nos permite é visualizar as capas que queiramos están ordenadas, entón vos ides primeiro seleccionades a temática que queredes escoller e logo, unha vez que esa capa este visualizada, podedes cargar unha capa ou varias e logo podedes acercarvos, xir a escala, non? De traballo e a localidade de traballo ou lugar de traballo onde queremos traballar. Entón, todas estas capas son as das que está disponible na IDE española, organizadas. Por exemplo, tedes aquí un exemplo, son de muros, entón, a Red Natura 2000 e os ríos de España, tramos dos ríos de España. Vedes, me mostra por aí os ríos e ten por abaixo un base map, un mapa base destos que usamos como que ten por defecto Google, vale? Un Google Maps. Entonces, vedes que podemos ver a orden dos ríos categorizada na lenda e na Rede Natura 2000 son LICs, lugares de interés comunitario, cepas, zonas de especial protección das aves ou LICs e cepas en diferente color. Tédelo, vou atrás, aquí. Que podemos facer con visualizador? Solo ver a información. Vale? E como moito, descargar un pantallazo desa información, vale? Unha captura de pantalla. Pero os visualizadores, bueno, o do IDE permite facer, como é información que está xeorreferenciada, permite facer cálculos de distancias, ou de superficies, ou de áreas, pero son información que non é nosa e que non podemos modificar. O único que estamos facendo con visualizador é pedirlle a unha máquina conectarnos como clientes a un servidor e dicirlle que nos devolva a imaxe que nos queremos. Por iso, cando ahora nos conectemos, nos conectaremos 15 persoas ao mesmo tempo e petará o sistema, que é o que me pasa nas clases todos os días. Ou a algúns de vos dirá, vos devolverá a capa perfectamente e a outros vos dirá que non é posible. Entón, teredes que intentarlo unha segunda vez, non? Porque hai tantos pins ao mesmo servidor e pedindo o mesmo servicio e logo despois os vosos equipos, dependendo dos recursos que teñan, da tarxeta gráfica, dos anos que teñan, da memoria que teñan, tardarán máis ou menos en mostrar esa imaxe. E se vos ides acercando cada vez máis a un punto, cada vez que vos acercades, estades pedíndolle un nivel de zoom, un nivel de escala. Entón, o servidor teravos que desaparecer a pantalla e esperará un pouco outra vez para mandarvos a imaxe que vos estades pedindo, non? Entón, non só estamos pedíndolle a un servidor que nos devolva unha imaxe. Isto é o que fan os visualizadores. O da IDE e todos. O Concello de Santiago ten un visualizador, o Concello de Vigo ten un visualizador, o Instituto Xeográfico, o Instituto Mineiro ten un visualizador, veremos algúns exemplos de visualizadores. Podedes conectarvos a 1000 visualizadores, porque, dependendo do que estedes traballando na clase, pois conocedes algún e ides a eles. Por exemplo, eu dou clase co programa, coñecedes o programa Ponte, este que, bueno, a USC oferta charlas en institutos para que os profesores vayamos aos institutos a dar clase, pois eu vou dar clase de, como é, de economía azul e as potencialidades da economía azul nas comunidades pesqueiras. Entón, mogollón de institutos, entre eles Ferrol ou Vigo, nos invitan a dar clases ali. Entón, eu me conecto. Alguén conoce FlyRadar? Sí. Bueno, pois hai unha aplicación exactamente igual que FlyRadar, que é a de Marinship.
ti te conectas a ese visualizador e estás vendo en tempo real onde está cada barco do mundo. Cada barco bueno, que non é de pesca artesanal, non? Que ten unha de pesca litoral, de pesca con pesca industrial, todos teñen que ter un sistema onde se posicionan cada 3 minutos a un GPS. Entonces, un ve exactamente pois onde está seu pai. Meu pai vai en un barco que se chama non sei que, pois tu padre está en Terranova. Sí, que estou whatsappeando con el, claro, pois aí o tes. Entón, claro, flipan, pero é a maneira de ver a utilidade de un visualizador. Pero eu non podo facer nada. Bueno, tampouco podo facer nada porque iso leva a unha empresa privada e non teño unha versión de pago, só teño unha versión, digamos, gratuita, non? Pero o que quero dicir é que o importante e o que deben saber os alumnos é que nos visualizadores non podemos modificar nada. Se a mí non me gusta que os links aparezcan en este color tan chamativo, non podo cambiálo. Vale, porque esta é digamos, o estilo que aplica o servidor, o servicio ou quen mantén ese servicio. Vale? Bueno, pois continúo aquí, creo. Vale. Entonces, vimos os visualizadores. Agora, o que podo facer é ir a directorio de servicios. E isto é un pouco máis lioso. Solo un pouquiño máis, pero tamén o tedes con pantallazos explicado. Porque hai diferentes tipos de servicios. Hai servicios de visualización, vale? Hai servicios de descarga e estos son os dous principais, servicios de visualización e servicios de descarga. Entonces, os servicios de visualización se chaman WMS, Webmaster Service, servidor web de mapas, ou con un ateno medio que é servidor web de mapas feitos con teselas, que en realidade é un formato diferente, non teñen por que meterse en estas cousas, simplemente é que vedes que de carácter estatal hai 636 servidores, autonómicos 863, locais. Entón, casi sempre nos conectamos a WMS porque é un formato máis extendido. Vedes que aquí hai, bueno, cando vayamos a... eu non podo, claro, estaba intentando, logo vemos porque isto en realidad é un pantallazo, non podo mostrárvolo. Entonces, os servicios webs de mapa é un paso máis que o visualizador. Vos o que podedes facer é conectarvos a unha máquina e pedirlle que vos mostre unha información precisa. E moitas veces nos permite cambiar algunha cousa. Por exemplo, cambiar un color ou cambiar o aspecto de un límite municipal ou provincial. A veces, outras veces tampouco nos deixa cambiar nada. Pero, en este caso, eu, en vez de o visualizador, en vez de ir a un visualizador e ter un listado de capas ás que podo conectarme, en este caso, primeiro busco a capa que quero. E logo, traballo con ela en un sistema de información xeográfica. Se estamos pasando a un nivel máis, teria que abrir o QGIS, que é o que vamos a facer o próximo día, elexir un WMS e conectarnos a él. Entonces, estou utilizando ese servicio xa nun programa e, por exemplo, o que podo facelo é usalo para crear nova información. Aínda que a capa non é miña, non podo traballar con ela, si podo usala para crear nova información. Por exemplo, o que facemos cos alumnos é conectarnos a algún concello, algunha información que ten ou algunha capa que ten como se chama, a ortofoto de máxima actualidade e vemos algún como se chaman, que ahora non me sale, algún parque industrial de recente creación que aínda non hai unha capa digital para velo, entón digitalizamos as capas ou digitalizamos a súa superficie ou a zona urbanizada, usando esta imaxe, este servidor de fondo. Entón, a diferencia entre usar un visualizador e un WMS é que un servidor, un servicio WMS, podemos usalo en un programa, en un sistema de información xeográfica. Entón, é o primeiro que vamos a facer o próximo día, conectarnos
a un servidor. E a conexión se fai en 0, simplemente copiar unha dirección e metela no lugar correspondente. Entón, automáticamente tamén fará unha cousa, nos deixará conectarnos a algúns e a outros non. Teremos que intentarlo unha segunda vez porque estamos pedindo a un servidor que nos devolva información. Tamén é verdade que o que podemos facer é cada un elexir un servicio diferente e entón, así iremos un pouco máis rápido, non teremos tantos, digamos, tantos fallos a hora de conectarnos. Ben. Sistemas de información xeográfica e vou a citar solo unha cousiña, os sistemas de referencia espacial. Para traballar con isto, os visualizadores habitualmente utilizan o sistema de referencia espacial que é o que usa o Google. O Google utiliza o WGS84, que é o sistema de posicionamento que eles utilizan e que é o máis utilizado no mundo, porque é o que usan as máquinas estas que levamos nos coches, os, como se chama, os navegadores, os GPS. Entonces, é o que máis utilizado. Pero, en España e en Europa, digamos, o sistema de referencia oficial, o que se declarou oficial cando se instalou a LISIGE, é o ETRS-89, UTM Zonas 29, 30 e 31. Galicia e Portugal están na zona 29, no uso UTM 29, o centro de España está no 30 e toda a zona do Levante está no 31. E iso ten un código de 5 díxitos que só temos que aprendernos como se fora o pin do teléfono, no? Cando non queremos explicarlle iso aos rapaces, lle decimos, nós temos que poñer o programa no 25.829, que é o noso, o de Galicia, ou no 25.830. Porque ese é o que lle dá o sistema de referencia espacial, que é oficial para nós. Entón, eu creo que veremos como aplicalo tamén no QGIS, porque nada máis arranque deso QGIS vai arrancar no WGS84. Entonces, vamos a usar o oficial de España, digamos. Entón, aprenderemos tamén. E cada vez que nos conectemos a un servidor, nos ofrecerá digamos, o sistema de referencia espacial que nos queiramos. Se non lle decimos nada, vai a usar o WGS84 e se lle cambiamos, o que vai facer é que vai facer algo que chaman retroproyección al vuelo. Automáticamente, digamos, a imaxen, o servidor nos devolve a imaxen no sistema de referencia espacial que queremos nós e non temos que facer máis. Entón, é interesante que saibades o tema do sistema de referencia espacial, pero podedes desenvolver exercicios na clase sin entrar en estas cuestións. Simplemente dicindo que vamos a aplicar este código porque é oficial, non para nós. E é o que establece as coordenadas, ou o sistema de coordenadas que é oficial para a cartografía oficial que estamos utilizando, e non meternos máis alá. Vale, isto é que vos define que é un servidor ou que sistema usa un e outro, e agora vos aparece a lista de servicios web que hai no IGN, na infraestructura de datos espaciais de España. Habitualmente, cando fago o primeiro exercicio, nos conectamos a un WMS que nos ofrece os faros, todas as señales de luz e faros que hai en toda España, porque fan un mapa bonito e porque aos rapaces lles gusta, pero hai calquer tipo de conexión. Nos conectaremos a isto o próximo día. E hai outros servicios de visualización. Por exemplo, tedes enlaces a visualizador da AIDE de Brasile, que nos na universidade temos moitos Erasmus, entón probamos a ver que nos ofrece a AIDE de Brasil ou que nos ofrece a AIDE de Ecuador, vale? A ver a xogar que hai noutros países. Moitas veces nos damos conta que en España hai moitísima información en aberto e en Portugal gran parte da información é de pago, hai unha cartografía básica oficial en aberto, pero o resto habería que mercala. E en moitos destes países tamén a información oficial non é moi numerosa. E en outros casos, por exemplo, a de Brasil é moi completa. Vedes que hai moitísima información. Entón, para que eles vexan as diferencias, tamén pode ser interesante. E, como vos decía, podedes ir desde a AIDE española buscando os visualizadores, pero algún de vos tamén pode ir a algo en concreto. Por exemplo,
o Instituto Español de Oceanografía ten un visualizador, ou o Instituto Xeolóxico Mineiro ten un catálogo con un visualizador, este é o seu visualizador. Entón, podedes, ou este é o visualizador da IDE do Concello de Santiago, donde por aquí tedes un icono, no? Que, bueno, nada máis acercarnos aos iconos, todos os visualizadores nos din como traballar con eles. Todos teñen unha axuda incorporada. Entón, nos ofrece que capas queremos ver, se lle queremos dar máis ou menos opacidade para ver varias capas unhas encima de outras. E este o visualizador do Concello de Vigo, eres ti de Vigo, non? Traballas en Vigo. Bueno, pois o visualizador do Concello de Vigo, a IDE de Vigo, a mí me parece espectacular, porque ten moitísima información e porque teñen un xemelo digital mogollón de avanzado. Un xemelo digital é unha creación, unha abstracción da cidade en 3D. Entonces, esa abstracción da cidade en 3D nos permite, este é un mapa de ruído, un pode elexir a capa que quere, pois hai un mapa de ataques de gaviotas, hai un mapa de todo, de todos os macroproxectos de Antón, ou de Abel, no? Abel Caballero, ten todos os macroproxectos están en 3D. Entonces, para os rapaces é espectacular para ver, non? Bueno, vedes, claro, o nivel en decibelios, o nivel de acústico, non? E tedes as zonas con maior, claro, que son fundamentalmente as avenidas, as que máis ruido teñen, e os espacios verdes os que teñen uns decibelios máis baixos. Tamén teñen servicios de visualización no seu portal no de Vigo para que tamén te podas descargar información. E esta diapositiva está repetida. E, por último, os centros de descarga. Aquí o que podemos facer é nin visualizar, nin conectarnos a un servidor de visualización, senón que o que podemos facer é descargar a información para traballar con ela. Vale? Aquí, esta digamos que é a parte máis completa da IDE, porque aquí podemos obter toda a información que logo queremos modificar. Hai moitas veces que para facer exercicios non necesitamos descargar, porque para descargar hai que ter megas de memoria. Vale, que empezamos a descargar arquivos e de repente seleccionamos unha foto de 400 megas que os nosos ordenadores non teñen recursos para mover. Por iso moitas veces non vamos aquí aos centros de descarga, senón que vamos aos visualizadores ou aos servidores de visualización. Vale? Dependendo do que queiramos facer. E nos centros de descarga, aínda que están por ministerios, o máis completo é o do IGN, o Instituto Xeográfico Nacional. Hai algunhas cousas que podedes topar en outros ministerios, pero o máis completo é o do IGN. Dito isto, agora vamos a traballar nós, digamos, vou a parar a presentación e vou vos a explicar isto con vos traballando nela, porque quero que vexades se tedes algunha dúbida ou se vos plantexe algún problema. Vale, entón vou a minimizar isto e vamos aquí. Me queda unha hora, non? Vou como unha metralleta, pero que senón non me dá tempo de contarvos isto. E quería velo todo para que logo vos teñades tempo serenamente, ou según vos vai a entender, porque isto tamén é algo importante. A mí me gusta metervos todo aí, contarvos todo, porque non todo vos vai facer falta no mesmo tempo. Habrá en algunha clase ou algún curso que queirades facer unha pequena parte con visualizador e haberá outro curso que queirades facer unha pequena parte cunha descarga. Entón, un sempre sabe recordar, ou sempre ten aí un PowerPoint onde recordar como se accedía ou como se descargaba, vale? Porque os sistemas de información xeográfica, eu creo que simplemente é entender como está organizada a información, porque hai moitas ferramentas e un non ten por que aprender de memoria
como funciona, porque isto é como a lavadora, se un leva 2 meses sin meterse no programa, logo se olvida. Entón, o único que ten que facer é recordar onde está a información que lle decía como facelo, vale? Isto é o máis básico. Entón, estades aquí, vamos ao visualizador, vamos a ver algo, e cada un que vexa, que elixa algo para ver. Porque se vamos todos á mesma parte, por exemplo, eu estive mirando esta mañá en lugares protegidos e 5 dos servidores non iban. Entón, probade outra cousa que non sea lugares protegidos. Por exemplo, calquera, só tedes que seleccionar un e vedes que vos mostra. El se conecta a un servidor WMS, Webmaster Service, vale? E vos vai no añadir ao mapa e vos lle dades a añadir. Vou a poñer aquí, marcar, añadir. Bueno, pois a min xa mo añadeu. Claro, a esta escala non vexo nada. Vedes que o pon nivel de zoom 5, pois ofrecen habitualmente 11 niveles de zoom. Podemos ir acercándonos, claro, o servidor non ofrece todas as posibilidades do mundo, se a información fora nosa sí, pero como nos conectamos a un servidor, vedes que vos di que estamos no nivel zoom, eu estou no nivel de zoom 5 e que estou a escala 1,17 millóns, vale? E podo acercarme un pouco máis. Vou acercarme. Vedes que tarda, de momento, tarda un rato, donde non se ve nada, donde está demandando a información ao servidor. Alguén cargou algunha pregunta? Por exemplo, aquí nestes visualizadores pon hidrografía, por exemplo, non? E pon España, ríos, non sei que, tal. Pero se queres a hidrografía de Galicia, terías que irte ao visualizador de Galicia, claro. O sea, as opcións que che dan neste que estamos mirando son de España, quero entender. Pero eu agora xa estou en Fisterra. Claro, porque faz o zoom a parte que te interesa. Vale. Si ti non te interesa que os alumnos vexan toda España e queres que só vexan Galicia, xa de principio, vamos ao visualizador da ID Galega, que logo vos enseñarei. Vale? Porque tamén pararei un rato na ID Galega para que vexades onde ver e onde descargar. Para que... Porque eso, porque moitas veces non queredes cousas de España, senón que queredes cousas de Galicia solo. Entón, mirade, claro, eu quero saber que é cada color. Bueno, non sei a que... Estou todo o rato tocándome isto, perdoa, porque penso que son as gafas que teño colgadas, e entón... Mira, vedes este botón que pon mostrar ou ocultar leyenda? A ventaxa de usar estes visualizadores é que non fai falta saber que é cada botón. Te pos encima e xa cho di. Vale, pois... Vexo que en amarelo aquí está agricultura, en 1 e 2 estes cores son forestal, e entendo que o vermello serán suelos artificiais ou usos urbanos, uso residencial, vale? Podo acercarme un pouco máis. Non son capaz con este rato, se me move demasiado rápido. Alguén, decídeme que capas estades vendo. Eu cotas, nivel de cotas. Fun a outro sitio distinto. Vale. E alguén veu algunha capa? Litología, vale. Pero sodes capaces de ver a lenda? Sí, vale, non, ben, guai.
las de agua, lo que pasa es que justo los que son fundamentales, o sea, los que son grandes, no los hemos sombreado. Yo creo que tiene como 21 niveles de zoom, ¿no? O sea, como los grandes, o sea, los pequeños sí que los veo, pero las masas grandes, los ríos grandes, justo, no los... Porque será que estás coa rede hidrográfica? Sí, estoy con la red hidrográfica, claro. No lo sé, pero me acerco a los que son azules, o sea, los que se ven claramente que son ríos. Por ejemplo, aquí se veía un río. Y justo, ¿no es? El río no me lo... debe estar en otra capa, los ríos principales, ¿no? Debe ser red hidrográfica. Pero está la vendo, ¿no? Esto. Sí. Dalle a lenda que non sei como mostra. Mira, estos son non permanentes e esos son permanentes. E dalle aí a lenda, perdona. Aquí abaixo, en masas de agua, dalle a lenda. Aí. En azul. Todos os azules son masas de agua, vale? Vale. E arriba distingue entre ríos permanentes e non permanentes, sí. Esto es el Sí. color, claro. Lo Y que pasa es que este o non lo estoy permanente, viendo, claro. claro. Lo estoy viendo vale. Lo que pasa es que al girar se ve como mogollón los no permanentes y los permanentes se ven menos. Se ven menos, Pero bueno, claro. claro. Está vectorizado los no permanentes y los permanentes, ¿no? Porque como se superpone a... Vale, entón, este é o visualizador, pero como ben decía, tedes mogollón de visualizadores aos que podedes acceder desde calquer sitio, vale? Non vou a pararme nos visualizadores para que me dé tempo, porque os visualizadores non teñen máis ciencia que ir ao que queiramos e seleccionar a capa que queremos, vale? Vamos ao directorio de servicios. Vale. Entón, vedes que servicios WMS estatais e aquí, por exemplo, tedes organizados por orden alfabética dentro de cada ministerio e tedes ao lado unha dirección. Esa dirección é a que hai que copiar para conectarnos a un deles. O que faremos o próximo día é conectarnos ao Camiño de Santiago ou a algún dos faros ou a... Pois hai, pois non sei, como se chama, indicacións xeográficas protegidas, denominacións de orixen, tedes todo organizado, estou vendo o de agricultura, mapa de cultivos e aprovechamientos, comarcas agrarias, caracterización agroclimática, o que queirades. Podemos conectarnos ao servidor que queirades. Entón, isto vamos a facer, isto hai que conectarse a través dun sistema de información xeográfica, que é o que faremos o próximo día co QGIS. E agora vamos aos centros de descarga. Vale, e vedes que, por exemplo, vamos a ir a algúns no Ministerio de Pesca e Alimentación, Agricultura, Pesca e Alimentación. Vedes que o teño aquí, lle dou a descarga IDE e me ofrece 5 enlaces. Bueno, pois vou a ir a ver que me ofrece en pesca, por exemplo. E en pesca me ofrece batimetría de la plataforma continental, modelo de sombreado del terreno de la plataforma continental. Vou un pouco atrás, a ver que outras cousas encontro. Por exemplo, en desarrollo rural, pois a rede de camiño natural ou os grupos de acción local, o mapa de grupos de acción local ou de desenvolvemento rural. E dentro da rede de camiños naturais, por exemplo, os camiños naturais ou os puntos de interese. E o que me ofrece é o arquivo de descarga que me avisa que pesa 10 megas. A maioría parte, cando queremos descargar información, nos advirten do que pesa o arquivo para que valoremos se o vamos a descargar ou buscamos algo que teña menos resolución, vale? E porque nos di, estamos nas descargas, este é o arquivo de descarga e pesa eso. E outros enlaces de interés, pois ao mellor non queres descargalo e queres ir ao visor da rede de camiños naturais. Entón, en este caso, nos leva a
presenta problemas. Ya presenta problemas, Vamos todos al mismo tiempo. Alguén se... Pero seguro que hai alguén que se conecta. Yo estoy ganando. Ya estás en él. Entonces, sí. ¿Ves? Sempre hai alguén que se conecta. Ajá. Ves que te dan unha ficha, non? Para cada un dos camiños. Ah, o vosso compañeiro xa se conectou. Non sei se alguén de vos... Isto é... compañeiro, podes botar a un lado para ver que ve. O que facedes é que ides atrás e volvedes a darlle. E xa... Líneas así como rojas. Bueno, marrones, sí. Claro, probablemente foi o primeiro. Claro. Se non é claro español, non. Na pantalla. Nada. Porque ese ordenador é un pouco lento, por eso... Para traballar con eses datos, por eso os portátiles. Ah, vale, Porque vale. Eso tarda moito. Claro. Bastantes pocos en Galicia, caminas de interés, ¿no? Isto é, o vosso compañeiro está dicindo que son bastantes poucos. Isto tamén é moi importante, que hai que transmitirlle aos rapaces, que sean críticos ca información xeográfica. A formación xeográfica non é perfecta. Hai moita información xeográfica que está incompleta, hai algunha que ten certos erros que nós podemos corrixir e podemos reportar. Por exemplo, nos conectaremos a un visor do Camiño de Santiago que está feita gracias á contribución da Federación de Asociacións de Amigos do Camiño de Santiago. Son eles os que reportan as etapas, entón pode ser que haxa algún problema, non? Entón, estas cousas son interesantes de comentar. No, eu aquí non me podo parar con este porque non me vai. Vale. E Instituto Xeográfico Nacional. Podemos conectarnos todos ao IGN? Vedes que sempre volvo a parte ao orixe, non? Aí de española. É a que estou usando para ter sempre de referencia. E aquí hai un botón que pon Instituto Xeográfico Nacional. Vai vos a vos? No. Aquí está. Chegamos aquí? Sí, vale. Pois ten un buscador, porque podemos non querer, podemos saber exactamente o que queremos, se non ir a mirar o que hai. Entón, se sabemos exactamente o que queremos, vedes que nos pon un exemplo arriba, non? Do que tecleamos o recurso que queremos e lle damos a buscar. Pero, se non sabemos o que queremos, senón que queremos é saber o que hai, seguimos un poquinho máis para baixo e vedes que hai datos disponibles. Perdíme un pouco, onde estás? No IGN, volvo atrás. Mira, estou no geoportal. Deille aquí no lateral a onde estou? Instituto Geográfico Nacional. Ves? E o darlle ao Instituto Geográfico Nacional me apareceu aquí, ves? Vale, centro de descargas. E centro de descargas. Sí, porque agora estamos falando das descargas, vale? Entonces, estou aquí no centro de descargas, vou un poquinho máis para baixo e vedes que hai un enlace aos datos disponibles, ao catálogo. Vale. Entonces, aquí está todo o catálogo dos produtos que ofrece o Instituto Xeográfico Nacional. Entonces, podemos ir a mapas en formato imaxen e o que podemos aquí incluso é descargar todas as series cartográficas do IGN. Podemos descargar un 50.000 ou un 25.000 de cada municipio, de cada folla de esa serie,
y xeorreferenciado. Logo podemos buscar mapas vectoriales e bases cartográficas e topográficas, mapas impresos escaneados. Isto é exactamente unha copia co que se pode comprar na Casa do Mapa, non? Do IGN, con todas as cartelas e con todo o mapa completo, vamos. Información xeográfica de referencia, información xeográfica. Sí, todo é gratuito. Non hai que pagar nada. Ah, claro, te cobran a impresión, pero sí, pero aquí non hai que pagar nada. E os modelos digitais de elevacións, imaxes aéreas e satelitais e cartografía antigua, vale, que tamén se pode descargar. E logo hai rutas de ocio e tiempo libre. Entonces, vou a entrar en algunha, por exemplo, información geográfica de referencia. Xa vos apareceu? Sí, hai un apartado específico con comparadores da Dana. A ver se me aparece a min, porque é importante esta parte. Esa información geográfica, onde está? Dentro de que? Esta información está aquí, espera. Mira, aquí en información geográfica de referencia. Nos estamos dentro do catálogo de produtos e debe ser a 1, 2, 3, 4, a cuarta entrada. Isto é a información que dispón o Ministerio para compoñer os seus mapas. Podes descargala e compoñerte o mapa que queiras. A mí non me carga. Aparecen redes de transporte, onde están toda a información de redes de transporte, Cartociudad, que é toda a cartografía de diferentes escalas, de escala pequena, vale, referida ás cidades, a hidrografía, as poblacións, vai baixando a ver que di. O nomenclator, todos os límites municipais, autonómicos, as follas rexistrais, a liña de costa, liñas de base rectas, límites marítimos, cuadrículas, redes xeodésicas. Nos o que facemos co alumnado para probar a descargar é que descargamos unha capa de puntos que son entidades de población, vale? Donde se simplifica, digamos, unha entidade a un punto, e logo descargamos a liña de costa. Entón, calculamos cales son as poblacións que están en risco de tsunami. Primeiro calculamos solo a distancia a liña de costa entre o punto, no? E decimos que os que están a 3 km da costa están en risco alto de sufrir, en peligro de tsunami, e logo despois o que facemos é empezarse a descargar unha capa, un modelo digital do terreo que teña alturas. Entón xa lle decimos o programa que calcule os que están a 3 km da costa, pero que estén por debaixo dos 5 metros de altura, ou os que están risco medio, os que están por encima dos 10 metros, ou dos 20 metros, ou os que están a 100 metros de altura, que están moi próximos á costa, teñen un nivel baixo de risco, non? Pois o que facemos é que descargamos esta información e logo, para que aprendan a descargala, e logo uns cálculos iniciais para que vexan como manexala. Digamos que se obtén de aquí toda esta información, non? Que descargaremos o próximo día. Tamén me gustaría ter 5 minutiños antes de terminar para que vos me contedes un pouco cales son os vosos intereses, ou cales poderíades pensar que poderían ser exercicios que lle interesaran ao voso alumnado, porque así que máis me dá preparar un exercicio que preparar outro, vale? Se trata de facer cousas así que nos resulten interesantes a todos. A ver se vou entrar en outro, por exemplo, en imágenes, modelos digitales de elevaciones. Vos vai?
Bueno, pois nos ofrece modelos satelitales, vale, o de terceira cobertura, primeira cobertura ou segunda cobertura, depende do ano, vale, e chaman, o número de cobertura vai en función do ano do produto. Modelos digitais do terreo, pois vedes que hai 0,2, 0,5, 25, 200, isto é o píxel, o lado do cuadrado, non? Se é 0,2, pois ten unha resolución de 2 metros, descargaremos unha foto de un territorio moi pequeno, unha superficie moi pequena e pesará 400 megas, non? E se descargamos un modelo, un MDT de 200 metros, pois ao mellor podemos descargar toda a provincia da Coruña e nos ocupa 8 megas, 10 megas, xa poderemos manexalo mellor na clase, vale? Se temos nos ordenadores dunha aula de informática corrente, sin demasiada necesidade de recursos, non? A vos aparecerá de outra maneira, pero que a mí non me carga o... Bueno, pois, modelos digitais de superficies... Unha zona determinada, o modelo digital do terreno... O faz a través do... Porque eu estou facendo a través das opcións, pero hai un visor que te permite, que veremos agora, que te permite descargar todo. O sea, ver o que hai por un mapa, vale? Se queres buscar unha cousa independiente, aquí, pois pon unha MTD, TR... Si, te refieres a isto? Espera. No, aí onde estabas, en modelo digital do terreno. Sí, pero ti me estás falando dunha zona, non? Claro, se por exemplo queres descargar dunha zona determinada, como localizas onde está... Un segundo. Que non atopo, simplemente hai que buscar o mapa e pedirlo aí. E onde está o mapa? Aquí está. Vale, estamos no centro de descargas, vedes que aquí hai buscar, espera un segundo, e pone buscar en el mapa. Sí, vamos todos aquí, para que podades elixir a zona que queirades. Vale. Entón, eu estou no mapa, entón, vou a buscar o topónimo, ou podo facelo no mapa ou podo facelo desde aquí, non? Entón, Ames, por exemplo. Ames. Vale, entón, eu poño Ames e me ofrece todas estas posibilidades. Entón, eu entendo que queres Ames a Coruña municipio, non? Vale. Entón, ese é o municipio de Ames. Entón, está buscando entre máis de 2.000 recursos. Vale, entón, tarda un peliño. Xa está. Entón, di que ten 20 recursos para o mapa topográfico nacional a un 25.000 en raster. Ten, para un 50.000, ten 8. Queres que probemos? Cal queres ti? No, pero decía unha zona, porque claro, por exemplo, do que decías antes, dos mapas con topografía, o sea, con elevación, se hai alguna zona. Vamos a vela. Vamos a ver, fíxate, mapas impresos, seguimos para baixo, información geográfica de referencia, modelos digitais de elevacións, vale? Chegamos aquí. Entón, vamos a buscar o de... Vamos a buscar unha resolución non moi... O modelo digital do terreo, o MT200. Sí, non, ou dous, bueno, porque había dous aí arriba, que é o máis preciso, non? Que decías. Este. Sí. Se queres facer unha impresión 3D... Vale, pois hai 10 imágenes para o municipio de Ames. Claro, e agora aí, como sabes... Ves? Pero aí non sabes de que zona cada un tampouco. No, tens que descargalo. Claro, pero fíxate. Porque se é unha zona determinada... Pero é máis fácil. O sea, é máis fácil de facelo se en vez de buscar Ames, dime unha parroquia. Bueno, Pousada, por exemplo. Claro.
Ames, non se aparece. No, Ames no, outra. Mira, vou a buscar Pousada. Pousada Ames. Pousada, Puedes ir acercando igual y a estrada, claro. Pousada, pero eu non sei onde está Pousada, por eso non me vou acercando. No, Pousada Ames, digo. Pousada Ames. Cuando te Pousada acercas Ames al es lugar el no te Chimay. encuentra nada. Pousada, vale, Ames. Vale, é esta. Está buscando os recursos que ten para esa zona. Vale, primeiro elixe esa zona e logo os recursos. Claro, despois vas buscar se hai algo nese de elevación. Bueno, pero a mellor hai tienes que baixalos todos e ver. No, en esa zona vai haber un. É unha parroquia moi pequena. A ver, faino no teu equipo, porque aquí xa me petou, non ves que non me deixa velo? Bueno. Mira, fíxate, espera, mira, modelo digital dependientes, hai un. E en vez de o dependientes vamos a ver o de elevacións. O de superficies, por exemplo, fíxate, e o de 2 metros son 2. Descargas os 2 e xa está. Cos 2 cubres toda esa parroquia. Entón, é moi fácil. Problemón. Que tes que ter unha máquina que manexe, porque logo despois vas a ter que unir esos dous. Si queres traballar con toda a parroquia, vas a ter que unir, esos dous arquivos, esos dous raster. E un pesa 132 megas e outro 158. Pero con que programa poderías facer eso, por exemplo? Con QGIS. Con QGIS. Vale, o único problema é que a túa máquina ten que poder movelo. Vale? Tes que ter recursos, por eso habitualmente nas clases traballamos non con unha resolución tan grande. Collemos un de Galicia ou collemos un de alguna provincia. Sí. Entón, cales son as accións? Vedes, aquí o descargades. Sí, claro. E non se pode ver sin descarga? No. Pesa demasiado para non ter visualización previa. Mira, por exemplo, puxen, bueno, estou no de... Pero este é un formato TIFF, o sea, que é de puntos, non? Raster. É un formato raster, sí. É unha foto, menor. Claro, é unha foto de alta resolución, pero espera un segundinho. É unha foto, pero é información xeográfica, é unha foto xeorreferenciada. Claro, non é unha foto, vale? Sí, non é unha foto do móvil, vale? A foto do móvil está xeorreferenciada, ollo piollo. Si nos conectamos ao Google Maps, todo o que vexamos, todo nos ofrece, vamos co rato por aí e abaixo hai unhas coordenadas. Pero o que quero decir é que, claro, todo eso é unha foto, pero pesa eso porque, quero decir, a resolución é de 2 metros e ten un valor para toda esa celda. Por eso pesa tanto. Dime. Claro, por exemplo, estou buscando aí. Vale, estáme buscando. No creo, E non se han encontrado datos. Puedes cambiar las capas. E xa Podo eu? Sí, claro, hombre. Vale, é que non sei, a veces... Pero xa me fixo con varios. Vale, pois eu vou a buscar ao meu pueblo, vale? Vale, eu o que faría é cerraría e volvería a entrar. Vale. Vou a probarcho, vale? Sí, sí. Cerro e volvo a... aquí está. Vale, e agora o que vou a buscar en catálogo, buscar... Espera, Sí, abaixo, non? buscar por mapa. Estaba aí no medio, non? Es que non sei onde está. No catálogo. Vale, buscar por mapa. Vale. E agora vou a poñer outra vez, a ver se isto. Esta é a miña casa. Claro, todas estas descargas solamente se poden ver con un programa, non? Aquí Neste antes. caso, co QGIS. Espera,
Todos estos datos se poden ver con múltiples programas. Vale. Entre eles, por que vamos a utilizar este? Vamos a utilizar este porque é gratuito e de código aberto, quero dicir, todo o mundo pode programar en este equipo, en este programa. Vale, vamos a usar este, que non é o punteiro, pero é o máis extendido no mundo porque é gratuito. Vale, aí o tes. Vou a seguir porque isto vamos a facelo o próximo día, vamos todos a facer exercicio, entón o que faremos é que eu poñerei un exercicio paso por paso e entón iremos todos e todos terminaremos o exercicio. E ademais quedarávos aí para poder repetilo con outros datos, por exemplo. Pero estes que son de modelo digital do terreno, non. Pero porque son as fotos. Claro, son fotos. Vale, entón vou a ir adiante porque ando co tempo un pouco agobiada. Sí, sí. Vale, esta é a infraestructura de datos espaciais de Galicia. Entón, o que quero é que vexamos no de Galicia onde están os visores e onde están o centro de descargas. Vale, isto... por exemplo, isto lle pode gustar aos nenos, é unha actualización do mapa de Fontán. Pode un comparador onde se ve o actual e no mapa de Fontán. Digo, tedes aí o enlace, vamos a velo. Un segundo. Se poñedes IDEG no Google, xa vos debería levar. Se non poñede mapa xunta e xa está. Vou a... En galego, non? Como no que queiras. Eu teño as presentacións en castelán e falo en galego porque teño... Claro, elixes ti o tal. O problema é que eu teño moitos Erasmus na clase. Entonces procuro que polo menos teñan a referencia en castelán. Entonces, vedes que hai visor en 2D, tedes un visor normal e corriente, como os que acabamos de ver agora, tedes servizos e tedes as descargas. Vale? Entón, vedes que tedes algúns visores destacados, estos son moi chulos, vale? O visor do plan básico autonómico, se tedes algún tipo de interese en planificación urbana, en ordenación do territorio. A mí non sale eso tampouco. A mí me lleva outra infraestructura de datos de Galicia. A cal vos leva? A infraestructura de datos espaciais de Galicia. Seguro que estades nunha pantalla anterior. Onde estades? Aí. Vale. Un segundiño, dalle para baixo, senón non vexo. Un poquinho máis para baixo. Un poquinho máis para baixo. A ver, no doside da Xunta de Galicia. Mira aí arriba. Esta. Sí. Información xeográfica de Galicia. Aí, dalle aí. Puntogal, Dalle un pouco máis para baixo. Logo, porque non vos aparece o mesmo que a mí. A ver, eu entrei a IDG e ponme isto. Sí, porque, a ver, infraestructura de datos espaciales, te sobra unha E. De España non, de Galicia. No. Ahora. Vale. Aí. No, será Sí, antes. espera, non está ben, vai a mapas. A ver. Cando entrou ela por primeira Como vez. sabes, como pode ser aquí a de Galicia? Espera, a vos vale. Escoita, non sei por que me apareceu esta, pero mirade unha cousa. Seguramente teredes unha versión, eu estaré nunha versión e vos en outra. Pero se ides a mapas... Puntogal/GL sale iso. Por eso, é que eu creo que é de diferentes versións da páxina que teñen mantidas no servidor. Non se leva ni leva a Xunta de Galicia, leva a esta, a mí non me leva. Mirade unha cousa, se poñedes o que eu vos dixen, vos leva a un sitio onde podedes ir a mapas e o organiza entre visores, descarga e produtos cartográficos. E se queredes poñer a páxina actual, poñede mapas.xunta.gal ou cal era a outra opción que puxeches ti? No, esa. /.gl. /.gl. Levas directamente. Pon mapas.xunto.gal/gl.
A ver, o problema é que actualizan as páxinas, pero manteñen nos servidores as anteriores para que non haxa erros. Ahora sí. Non te abreu? Bueno, igual, despois o miramos, sí. No, no. Despois xa te pregunto, porque estamos... Dalle, despois hai que mirar. Vale, no, mira, é que eu estou máis abaixo, quer dizer, non estou arriba de toda a páxina. Bueno, que tedes varios visores da estrategia verde, da estrategia galega de infraestructura verde ou de Paisaxe Galicia desde a bicicleta. E o que aparece que aparecen varias rutas con fotos asociadas a esa ruta. Pero o relevante aquí é que se queredes ir ao centro de descargas, vale, visor de descargas, e aquí tamén podedes encontrar o pueblo que queirades e vos ofrece a información por capas a que queredes descargar. Igual que fixemos antes para que buscámoslo no catálogo español, podémoslo buscar no catálogo galego, poderíamos buscar, como se chamaba? Paradela? No, como era? Pousada. Poder darle para atrás un poquito. Sí. Antes de entrar en visores. Ahí. Visor de descargas. Aquí sí. Ah, sí, visor de descargas. Le dalle en descargas. Dalle primero en descargas. Vale. Si en vez de ir a visor de descargas ides a descobren máis sobre as descargas, en vez de ter un mapa, tedes aquí tres opcións, e unha delas é a descarga directa de datos con información xeográfica, e aquí tedes as entidades de población, os aeródromos, Camiño de Santiago, estradas, espacios naturais. Con estos traballaremos a semana que ven, porque estas cousas poden ser interesantes para as clases. Vou a ir por aí, porque non me gusta que digas que non. Ten que ser que sí. Porque nós non estamos aí. Pero non importa que non estedes aí, porque as páxinas web cambian. Hai que ser, confiantes, como di Cristiano Ronaldo. Perfecto, aí, dalle. Sales aquí. Vale, pois entón, volve un poquinho para arriba, vas a un poquinho para arriba. Vai a mapas. Vale. Isto chegamos tamén. Ves, mira, esta é a páxina bella. Vale, entón aquí están os visores e a descarga. Vai a descarga. Centro de descarga de ficheros. E voilà, xa estás onde estou eu. Tira un poquinho para baixo. Perdón, un poquinho para arriba. Eu estou aquí, descarga directa de datos con información geográfica. Ves, xa están aeródromos. É que cambiaron o aspecto da páxina e manteñen a bella. En vez de manter unha sola páxina, manteñen dúas. Pero a miña pregunta, perfecto, eso entendemos, pero como é posible que uns queiran entrar nun sitio e outros non, eu non podo entrar na nova? Porque eu dixen que, porque non me fixiche descaso, eu dixen, entrade en IDEG, Infraestructura de Datos Espaciais de Galicia, e entón, uns entraron e outros fixeron o que fixen eu, que puxen mapaxunta.gal, porque eu cas gafa, ca miña presbicia, non doi distinguido, eu digo unha cosa, pero non... Sabes, teño uns hábitos de casi sei escribilo sin mirar esas cousas. Entonces, unos hicieron lo que yo dije y otros hicieron lo que yo hice. Por eso hay esta confusión. Lo siento. Vale, vamos alá. Entón, vamos a ver no centro de descarga. Hai... volvo atrás, perdón, quero buscar a páxina original porque esta cada vez que, en vez de ir atrás, o que abre, es que me abre unha, cada vez que fago un clic me abre unha nova ventana, funciona de maneira un pouco diferente a do ID de... Entonces, quero, vou a facer unha cousa, para enseñárvola e non perder tempo de onde vai, vou a buscar Galicia, Penoa, Comparador, Fontán, a ver se aparece. Porque quería enseñarvos unha cousiña. No. No, pois enseñévolo o próximo día. Porque quero que o fagamos todos o próximo día.
Fontán, vale. Sí, é que quería que a víramos, porque eso dá moito xogo para... Vale, pois... Aparece IDG Fontán. Vamos a probar entón con IDG Fontán. La primera a mí me apareció. IDG Perdón, IDG Fontán. Aquí será este. Sí. Actualización del mapa de Fontán. A mí se llama actualización del mapa de Fontán. Sí, simplemente. Actualización del mapa de Fontán. Visualización del mapa de Xunta se chega directamente ao Fue un comparador de... Aquí está. Aquí está, actualización del mapa de Fontán. Vale. Y ahora comparador de mapas. Comparador de mapas. Vale, entón, que podemos facer? Por exemplo, podemos poñer... Vedes que o PNOA é o Plan Nacional de Ortofotografía Aérea. Entón, o que fai é que en este Plan Nacional se voa todo o territorio, non todo o territorio nacional se voa no mesmo ano. Vale? Se van voando cada ano unha serie de provincias. Entonces, o máis actual para Galicia é o do 2023. Se desplegades para baixo, entón, vos aparecen as outras opcións. E hai aquí algo que, non sei onde está o de Fontán, Carta xeométrica de Domingo Fontán. E entón, tedes a esquerda o mapa do PNOA de 2020, en este caso, e podedes ir achegándovos. Pero non coinciden as carreteras, non nada, se te acercas máis. Vale. Mirade, e aquí teño a parroquia de Esperante, o lugar de Esperante, en Santa Comba. Ai, non sou capaz de manejar isto. Vale. Ou podedes facer, en vez de o mapa carta xeográfica de Domingo Fontán, podedes poñer o vuelo americano do ano 69, onde está? Vuelo americano do 56, por exemplo, tedelo disponible. E vedes como está. Vale. Tedes que acercarvos un pouquiño máis, porque a resolución do voo do 56 non é a que temos agora, vale? Entón, fixadevos, no 56 está todo, isto pasa en toda Galicia, na costa sobre todo. Xa non son as carreteras, se vos fixades, mirade, todo está roturado, os terreos están cultivados, os muros están mantidos, e mirade o que pasa ahora, todo o arborado, a superficie, vamos, arborada é moitísimo máis. Non sei no interior, pero na costa é espectacular. Todo estaba roturado, ben mantido, cos muros, cas zonas de cultivo, e na zona de Muros, de Fisterra, toda esa zona, que é a que eu poño de exemplo porque son dali, entón está todo a monte, se nota mogollón a diferencia. E tamén podedes enseñar, eu sempre fago, cando vamos aos institutos, busco o instituto na ortofoto de máxima actualidade e busco a zona donde, e hai veces que os institutos estaban, que os edificios estaban, pero hai moitísimo cambio na edificación, no viario, nos servizos, e isto para eles é moi interesante. Vale, continúo e non me perdo aquí, porque só me quedan 10 minutos. Entón, voilà. Vale. Entón, Instituto Xeográfico Nacional. Este é a web do Instituto Xeográfico Nacional, que está vinculada á Ide Española. Puxenvos en vermello, tedes o seu enlace e tede en vermello o centro de descargas, vale? O visualizador, e tedes un visualizador que é o Iberpix, que é como un visualizador especial, porque é máis didáctico, ten mogollón de ferramentas de axuda que explican como facer as cousas, entón para os coles, para os institutos está bastante ben. E logo ten un sistema de información xeográfica que os signa online, vos permite
facer cálculos e facer operacións, como vos vai a permitir o QGIS, pero online. E tamén vos deixei no campus virtual, Benito vos deixa no campus virtual o manual de instruccións, digamos, do Iberpix. E un vídeo pequeno de 10 minutos coa actualización do Iberpix. Digamos que explica un pouco, porque esta última versión que está cargada é un poquinho diferente a que poñen no manual, que esta é outra das cousas que fan os organismos. Invirten bastante en xerar un manual e logo cambian a aplicación 4 cousiñas e non actualizan o manual. Entón, sempre hai mogollón de vídeos na rede que explican, pois cambiou isto e agora está allí ou está del outro lado. Bueno, pois puxemos o manual e un vídeo donde di o que cambia, non? Para se queredes encontrar cousas. Logo, a fototeca digital, que vos permite facer este comparador que acabamos de facer en Galicia, pero para calquer lugar de España. E logo, ten algo que se chama recursos educativos, e agora vamos a entrar nos recursos educativos. Vale. E isto vai todo, son pantallazos cos seus enlaces da fototeca, vale, do Iberpix, e vos puxen en vermello que vos permite imprimir mapas e imaxes referenciadas, elixir as capas de fondo, xestionar as vistas ou elixir vistas predefinidas. O puxen en vermello, isto non está así, pero o puxen en vermello para que se ibades onde buscar as cousas. E algunhas enlaces a estos vídeos de actualización. A pantallazo do que xa vimos, do catálogo de descargas, do centro de descargas, e o enlace aos recursos educativos. Os recursos educativos que están na web tamén os descarguei e vos pasei. Tédelos aí metidos. E é isto, actividades de geografía con visualizadores. E fala do Iberpix e do comparador de ortofotos. E... Coño. E isto? A donde lle dei? Restaura, dalle restaurar as páginas. No. Que fixen? Josinto. Se llegas a restaurar, xa che restaurar. Pero non cerrei as páxinas, cerrei o... Pues cerrase la curiosa. É isto, non? Cal era isto? Espera, que non vexo sin cafés. Sí. Está tamén o Google Chrome, que eu penso que está tirando de recursos. O que fixen agora é que entramos no centro de recursos e descarguei ese documento e saquei algúns pantallazos para que vexades que é moi fácil de manexar. Tens que dar agora para adiante. Vale. Vale. Este é o documento que vos deixei e que está ali, que ademais tedes descolgado. E este é o índice. O índice explica para este nivel, para ESO e segundo bacharelato e tamén para ciclos, explica o que son as proxeccións cuartográficas, o que é o sistema de referencia, o que son os modelos de datos, explica a diferencia entre modelo de datos raster e modelo de datos vectorial, vale? Simplemente para que o explica moi sinxeliño e con moitas fotos e é moi fácil de utilizar. E logo ten actividades didácticas, ten 15 actividades didácticas explicadas paso por paso. Señalei con unha flecha en vermello aquelas relacionadas con paisaxe. Vale, pois el modelado glaciar, o análisis dun incendio, análisis del área industrial de Bilbao, ou como interpretar un paisaje, por exemplo. E explica tamén que é a infraestructura de datos espaciais de España. Isto que vos contei eu a vos tamén o explica para un nivel
ESO e bacharelato, vale? E pon algúns exemplos. Todas estas cousas que están en azul no documento funcionan os enlaces. Quero dicir que os rapaces poden pinchar e van a IDE, van a un visor, funcionan todos os enlaces. E tamén falalles dos visualizadores, do IGN, do comparador de fotos, o sea, teñen enlaces a todo. E logo hai actividades deste tipo. Por exemplo, los espacios urbanos en España. E presenta o documento e nos di, vamos a tal sitio, descargamos esta imagen, hacemos este cálculo, pero paso por paso. Entón, é moi fácil seguilos para aplicalos na clase. Botadelle un ollo porque eu creo que o mellor para incorporar algunha actividade un ano que podades usar a aula de informática con eles, ou cada dous, usar un ordenador ou así, eu creo que pode ser interesante. Entonces, tamén o IGN ten o Atlas Nacional de España e aquí, ademais de poder descargar todos os libros do Atlas Nacional de España en formato PDF ou en outros formatos, tamén permiten chegar ao Atlas Nacional de España interactivo. Entonces, conectados a ese atlas e decidides vos que mapa queredes ver, a que escala queredes representalo, que datos queredes representalo. Entón, simplemente vos leva a ese atlas interactivo. E todo está acompañado de vídeos cortiños de 5 minutos, de 10 minutos, onde te din a actividade que se pode facer aquí é así, pim pam, pim pam. Entón, son fantásticos, porque un non ten que preocuparse de aprender a ferramenta, porque xa ten o vídeo donde lle explica, ademais de explicarlle como funciona a ferramenta, lle pon un exemplo que pode ser acaído para dar na clase. Por exemplo, si queres como redactar un informe, como analizar un indicador ou como cargar datos externos. Entón, tedes aquí o enlace aos vídeos de explicación de esos documentos, de esas ferramentas. Vale, outra vez o enlace a descargar os libros e logo vos puxen aquí, por si queredes traballar cos móviles na clase, as aplicacións para móviles gratuitas. Eu teño descargadas estas tres. Unha especie de libro gordo de petete, que son preguntas aleatorias, como un trivial para cuestións xeográficas, que pode dar bastante xogo. E logo, un que son os mapas do IGN e os mapas básicos do IGN. E o que permiten estas ferramentas que non permite o Google é que ti podes ir, como tamén están xeorreferenciados, ti podes ir no móvil camiñando e vendo como faz co Google por onde vas, pero en este caso tes como referencia, ou podes elegir como referencia, o mapa topográfico. Entón, eles ven as curvas de nivel, ven os gradientes, ven as sombras, ven as cotas, e lles axuda moitísimo a interpretar o lugar polo que van, a simbolizar, a modelizar o sitio polo que van. Entonces, eu creo que é unha ferramenta moi interesante cando vamos en autobús ou así, que eles van cos móviles mirando por onde van e tal, pois facelo desde estas, porque aparte pesan pouco, non se poden descargar de xeito gratuito nos móviles e eles poden ir aprendendo a ler un mapa con estas ferramentas. E tamén, na canle de YouTube do IGN de España, o que fai é que teñen vídeos que explican como manexar estas ferramentas, que son tamén vídeos moi cortiños porque as ferramentas non teñen maior complicación. Se son capaces de xogar ao Fortnite, son capaces de darlle 20 voltas a isto, non? E, por exemplo, este é un vídeo de 7 minutos que nos explica como funciona esta ferramenta en 7 minutos. Quero dicir, son cousiñas pensadas para... Outra vez. Bueno, yo creo que o único que me faltaba é que hai un pantallazo aí que tamén vos di o enlace para descargar a versión de QGIS para móvil. Por si vos animades a decirlle a eles que si queren descargalo, o alumnado.
A cuestión é... Vais a mover no móvil. Que? Vais a mover Sí, no se móvil. move, eu o teño descargado no meu e se move perfectamente. Pero os mapas, claro, que ten que ser con mapas moi pequenos, porque... No, pero sirve para o que se fai co móvil, os exercicios que se folen facer co móvil é para usalo para digitalizar. Por exemplo, o que fan é que salen do instituto e cada colilla marcan un punto, o sea, posicionan e entón chegan á clase e saben todas as cousas que están tiradas no suelo como lixo e que non deberían estar. Ou todas as, non sei, calquer tipo de actividade de polígono ou de que ao mellor hai un... Simplemente referenciar puntos... E logo despois se vincula os que importamos os datos na aplicación de escritorio. A cuestión é que isto non é unha aplicación que este pensada para rapazada, é unha aplicación complexa. Entón, xa hai que controlar moito a actividade porque senón pode ser que non salga, porque hai moitas posibilidades que toquen moitas cousas que non controlan e que non salga como se esperaba, non? Entón, ao mellor salen a digitalizar, por exemplo, todos os puntos onde alguén pode aparcar unha bicicleta en Santiago e chegan a casa, os meten no ordenador e non salió nada porque non le dieron bien ou pararon a digitalización polo camiño. Entón, todas as ferramentas que vos enseñei antes están pensadas para que podan ser manexadas por rapaces, pero esta, que tedes tamén na presentación, é a versión, digamos, portátil de QGIS, que é unha versión simplificada, claro, para facer algunhas, pero non está pensada está pensada para adultos, para un uso, digamos... Por exemplo, no IGM tamén podes facer hitos, facer... Sí. Poderías despois importarlo igual. Sí, tamén. No cogís. Sí. Sí, pero non está tan intuitivo. Non está? Que non está tan intuitivo. O IGN, dis? O IGM, sí, o IGM. Ah, no, digo... Non, o QGIS non. O QGIS non é... O QGIS é unha ferramenta... Sí. A mí me resulta... A ver, eu que en primeiro damos ArcGIS Pro, porque hai unha licencia campus. O problema de ArcGIS Pro é que é unha licencia carísima. Entonces, claro, digamos, a aplicación que abre camiño. E o QGIS vai un pouco detrás. Entonces, é un pouco máis confusa. Pero para facer as ferramentas, para facer os traballos básicos, é estupenda, porque non pesa moito. Entón, agora, podedes probar os que teñades equipo e o teñades instalado a abrir o QGIS para saber se o próximo día podemos empezar a traballar xa. Escoita, non é imprescindible, pero quen o teña instalado, podedes abrilo. Hai Grass, GIF, CO4, pero todo isto queréis. QGIS Desktop ou QGIS... O que se chama QGIS Desktop, non sei se baixastes a versión 3.46. Sí, teñen todo. Bueno, os que instalei eu teñen todos estes. Vale, 3.46, dadelle un doble clic aí. Os equipos son vosos. Algúns sí, o sea, os que non traían... Algúns que dixeron que non traían... Os nomes das versións de QGIS, os nomes das versións de QGIS teñen nomes de cidades europeas. Esta se chama Bratislava. Eu teño unha que se chama, me parece que se chama Múnich. Claro, e hai unha que se chama A Coruña, que teño nun ordenador vello e que non desinstalo porque me fai gracia. Todas son iguais, prácticamente. Conectámoslo ali un momento. No, simplemente quero saber que podemos empezar a traballar o próximo día. Sí. Vale. Vos que tal? Perfecto. É que aí quería chegar eu, xusto. É que o próximo día vamos a empezar aquí. Entón, quería saber, ti telo aberto? Sí. Aí iba, sí. Guai. Igual que eso. Perfecto, genial. E ti tamén o tes? E vos os dous? Ti tamén? Guai. O sea, que todo o mundo ten instalado. Entón, perfecto, porque o próximo día o que quería facer eran dous exercicios. Un de un par de horas, un descansiño de 15 minutos e logo un de 1 hora e media. Vale? E quería que todo o mundo terminara. Vale? Entón, de que queredes facer o exercicio? Alguén ten algunha petición? Nada. Bueno, en todo... Poñer relación
Claro, eu vou pola medio ambiente, parques nacionais, ruta dos faros, eso podese facer cousas desas, pois eu vou por aí. E interior de montaña tamén me vai, pero vamos, vou por esa rama. Vale, moi ben. Pero non sei os demais, eu como que Bueno, pero proxectos competenciais, sin máis, claro, básicos, non hai ningún problema. pero non sei se os máis, queren cousas máis... Eu creo que podemos empezar e... Vale. Como temos que descargar, algunha información temos que descargar, entonces, hasta logo. Bueno, nada, quería agradecervos a dedicación, a atención e, sobre todo, a paciencia, porque eu viña un pouco estresada, porque intentaba meter todo en 2 horas e entendo que debín transmitir un estrés continuo. Entón, A presentación esta, témola no curso, non? Para poder descargala, ou sei. Ainda non dixo. Ainda non. Estaba subindo. sí. Xa está subindo. Sí, e aparte debería estar a presentación e deberían estar todos os recursos, digamos, educativos. Vale. Non, está guai que teñamos así a presentación con as pautas para ir.